Ei, xente, ei. Non estou nunha cárcel, de momento. Calquera día sí, porque me vale ver preso por facer vídeos donde non debo, pero bueno. Bromas aparte, estamos subindo para enseñarvos algo especial. Aquí hai outra exhibición. Vamos para arriba. Xa falta pouco para enseñarvos algo. And here we are. É alto. Mirade, castañas del castiñeiro. Bueno, o rollo, mirade. Vamos a enseñar o que hai aí abaixo. Se me deixan enseñárvelo, porque este é impresionante. Ese é o puto muro de Berlín. Doble, triple casi se diría. Tes todo este lado. E despois tendes o seguinte, que é todo ese, mirade. Todo eso. E todo este tamén, mirade, ten un empalizado enorme, impresionante. Vamos, o que vos dicía, vedes a línea? Pois ese é o que separaba todo eso. Por eso é o da empalizada, que vos contaba nos outros vídeos. E separaba todo eso. Agora, mirade, he de intentar chegar a ese lado para que despois enseñarnos algo, pero mirade, ainda sigue por aí abaixo. Así que ahora mismo estamos encima do Museo do Muro de Berlín. Vou intentar ir por aí abaixo, meterme onde está toda esa xente e intentar seguir enseñarvos algo máis. Así que vamos para baixo.